O mercado Castrexo abrirá as súas portas o venres 26 ás 5 da tarde, dando o pistoletazo de saída á Feira Celta de Porto do Son. Máis de 90 postos ofrecerán os seus produtos artesáns, intercalando con numerosos espectáculos itinerantes de animación durante toda a fin de semana. Destacan os 2 recunchos infantís e os distintos obradoiros de oficios. Este ano contaremos cun mínimo de 90 paradas, con produtos de artesanía, xoiería, téxtil, cerámica, coiro, talleres de oficio de alfarería, mimbre, forxa, talla de madeira, metal, pedra, entre outros. Entre os espectáculos de gran formato destaca o show máxico de Cayetano Lledó, varios números de troula animación e los tambores de fuego de Deabru Belzac, que pechará o programa da Feira Celta. Troula animación. Este ano virán co espectáculo Lume e tamén actuarán o sábado 27 co espectáculo Subumbra. Seguindo no sábado 27, pois tamén está Especialistas Hípica Celta, co espectáculo Lenda. Para rematar o peche da Feira Celta, o domingo 28, pois virá un dos máis espectáculos máis ansiados, non, aquí en Porto do Son. Son especialistas en efectos especiales. Co espectáculo será Tambores del Fuego, que levou o Premio Max no 2021 co mellor espectáculo de rúa. Dende o Concello animan aos veciños e visitantes a vestirse para a ocasión e sumarse a esta feira que recupera o pasado celta dos sonenses. Eu desde aquí simplemente quero animar a todos os veciños e veciñas do Concello de Porto do Son, xente da comarca, turistas que queiran acompañarnos, que se disfracen de celtas para poder vivir a experiencia desta cultura e así, pois nada, animar un pouquiño máis o mercado.